O deporte, sobre todo a solidariedade, inundaron a Pobra esta fin de semana. Máis de 50 equipos participaron no torneo internacional con Galsa de fútbol base que se disputou durante as xornadas do sábado e o domingo no Estadio da Alta. O DAM de Barcelona fixose co torneo tras impoñerse o Bertamiráns por 5-0 na final, onde chegaron tras gañar en semifinais o Romo na quenda de penaltis. Do mesmo xeito se clasificaron os galegos para a final fronte ao Montañeros. Mais aló do resultado no eido deportivo destacou o compañeirismo e solidariedade desta cita, xa que todo o recadado irá destinado á Fundación Aladina, dedicada a apoiar a nenos con cancro e as súas familias. O organizador do torneo, Julio Mariño, agradeceu a colaboración de todos os clubs, patrocinadores e empresas que sumaron forzas por esta boa causa. Así mesmo, este encontro deixa unha gran pegada económica en toda a comarca, posto que a maior parte dos establecementos hoteleiros e restauración colgaron o cartel de completo esta fin de semana, dada a gran cantidade de xente que move o torneo con centos de futbolistas e as súas familias que se desplazan a Tobarbanza.